Que tal saudos? Os veciños de San Salvador de Poio denuncian a falta de seguridade na zona. Hoxe falamos cunha veciña vítima do ataque dun ladrón en plena rúa. Escoitamos o seu testemunho de contado. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. Unha muller tivo que ser atendida no hospital tras sufrir un violento roubo no concello de Poio. Os feitos producíronse o pasado día 22 na Caíra. Unha veciña estaba a piques de entrar no seu vehículo cando un home a colleu polas costas e con un instrumento punzante na man empurrouna contra o chan. A vítima sufriu graves lesións nos brazos e tamén nas pernas e a día de hoxe ten dificultades para camiñar. O ladrón aínda non foi identificado pola Garda Civil. Esta veciña da Caíra sufriu hai uns días un roubo con violencia nas inmediacións da súa vivenda. Todo ocorreu o pasado día 22 arredor das 10 da noite, nesta rúa. Elisa dispoñíase a entrar no seu vehículo cando un home agarrouna polas costas, empuxouna contra o chan e rouboulle o bolso. Pediume se tiña lume, díxenlle que non. E cando vou a entrar no vehículo, agárrame por detrás, sujetándome moi forte, e amenázame con un desparafuxador ou un punzón de grandes dimensións pedíndome a carteira. Eu do susto revolvínme, pero claro, eu estaba xa entrando no coche, só tiña unha perna no chan, entón a miña estabilidade era mala. O que fixo foi agarrarme con moita forza, empurroume ao chan e colleu o bolso que o tiña no asiento do copiloto do meu coche e saiu fuxindo con todo. Eu quedei tirada e xa notei que non me podía mover. Tras este incidente, a muller tivo que ser atendida no Hospital Quirón Salud Miguel Domínguez de Pontevedra polas graves lesións que recibiu na perna e no brazo. Teño, pois, moitísima inflamación nos músculos e tendóns da perna e teño unha fisura nun oso da cadeira, o isquion, e que non podo camiñar. Estou en reposo total e para moverme preciso de muletas. A vítima incide en que esta é unha zona segura, pero é certo que o aumento dos toxicómanos nos últimos anos obrigou os veciños a extremar as medidas de seguridade. De feito, na Caíra e en Porto Santo rexistráronse ultimamente numerosos altercados. Temos a proximidade de unha zona, pois, de un sitio onde venden drogas, entón, pero a verdade nesta zona é unha zona moi tranquila. Estáse desplazando moitísimo todo estas persoas que suben para consumir droga pois a outras zonas da Caíra, pero esta zona sempre foi moi tranquila, nunca tivemos ningún percance nestes últimos anos. Antiguamente si hubo algo, pero fai uns anos aquí é unha zona segura, moita xente chega a casa, hai moitos veciños, xente que pasea os cans, pero coincidiu ese minuto para min e non había ninguén preto. A Garda Civil tivo coñecemento do acontecido e trata agora de localizar ao ladrón, pero ante este incidente os veciños volveron a denunciar a falta de policía local na zona, en especial pola noite. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. A reforma integral da Rúa Lepanto en Pontevedra estará rematada esta mesma semana. Anunciou esta mañá o alcalde da cidade nunha visita á obra. Miguel Anxo Fernández Lores estivo acompañado polos concelleiros de Obras e Urbanismo e salientou que con este traballo quedarán finalizadas todas as perpendiculares de Benito Corbal con San Antoniño. Pois consistiron nunha sustitución total dos servicios, plataforma única, accesibilidade universal, calmado de tráfico, efecto PO2, mellora da iluminación tamén, que está pendiente de darlle máis potencia, iluminación, creación dunha plaza, que eu creo que lle dá máis calidade urbana e máis zona de estancia, unha zona que lle facía falta. E con esta obra se remata tamén todas as perpendiculares de Benito Corbal e Lorero Crespo con San Antoniño, non?
Os operarios rematarán esta semana os últimos detalles desta vía, aínda que non será ata o vindeiro 5 de novembro cando se execute o asfaltado do entronque con San Antoniño. Nesta visita, o alcalde amosouse confiado en que esta reforma vai axudar a reactivar a actividade comercial da rúa. Ademais, Lores recordou que estas obras se puxeron en marcha coa reforma do edificio da Xunta co obxectivo de dar máis calidade urbana á zona. En total, os traballos tiveron un custo de execución de máis de 183.000 euros. Bueno, nesa visita a esas obras da rúa Lepanto, o alcalde de Pontevedra falou tamén dos orzamentos da Xunta para o ano 2020, en concreto os relativos á construcción do Gran Montecelo. Lores considera que é escaso o investimento da Administración Autonómica neste proxecto, pero deixou claro que el si cree que hai vontade política para leválo a cabo. 3 millóns de euros, pouco escasillos, non? Sobre todo si efectivamente se adxudica xa a final deste ano, o primeiro do ano que ven, son 12 meses nos que se podría executar, creemos nós, que máis obra, non? En todo caso, hai unha partida específica para eso. É certo que a veces os inicios da obra son máis complicados e ao mellor resulta que cubren. Eu sí que me creo que hai vontade política de facelo, os trámites xa sabemos que son complicados, e, esperemos que o hospital sexa unha realidade, non? E comezan os preparativos do material de loxística de cara a vindeira cita electoral do 10 de novembro. Na provincia de Pontevedra abrirán as súas portas nesa xornada de eleccións 676 colexios electorais. Neles haberá dispoñibles 1.333 mesas, en canto as papeletas estánse a preparar un total de case 10 millóns, en concreto 9.817.000 para as 12 candidaturas ao Congreso. A esta cantidade hai que sumar as máis de 810.000 papeletas ao Senado e os máis de 800.000 sobres. Por outra banda, durante a xornada electoral despregaránse máis de 2.300 axentes dos corpos e forzas de seguridade en toda a provincia, 1.133 da Garda Civil, 787 da Policía Nacional e outros 400 policías locais. Por último, nos datos achegados pola subdelegación do Goberno para as vindeiras eleccións están tamén os referidos aos encargos de remitir os resultados. En total, preto de 740 representantes da Administración encargaránse de transmitir todos os datos unha vez se pechen as urnas, pero o día 10 de novembro están chamados a votar máis de 772.000 persoas en toda a provincia de Pontevedra. E da conta atrás para as eleccións falamos agora do Samaín. Comeza a conta atrás para celebrar a noite máis terrorífica do ano. O Samaín é unha das festas máis populares de Galicia e por iso son moitos os que se achegan estes días ás tendas para mercar os seus disfraces. Os máis buscados este ano son os de películas, personaxes como It, Harley Quinn ou o Joker. Achegase a noite máis terrorífica do ano, a noite na que os mortos camiñarán entre os vivos, unha festa do Samaín na que non importa a idade e o único fundamental é vestirse cos disfraces máis terroríficos. Este ano os máis demandados son os relacionados coas películas e cos personaxes como este. Películas de terror, además ahora con It, pero también vuelve Jason, los típicos Harley Quinn, el Joker. Todo lo que sea, mismo las de Scream, todas siguen volviendo. La monja. Y luego también, aparte de eso, son los típicos que te vienen ya por el disfraz de todas las licencias y películas, pero luego mucho con las Catrinas o los esqueletos, por supuesto, pero muchos de complementos. A variedade de disfraces aumenta cada ano, pero polo xeral os prezos para converterse nun ser terrorífico como este soen oscilar entre os 10 euros e os 40. De disfraces te pueden ir desde 10 euros hasta, si lo quieres más completo, pues hasta 40. Luego ya, si es simplemente con kits, lo mismo, desde 2 o 3 euros que te puede costar pues un collar, una pulsera, un kit, hasta el kit completo que te viene con collar, pulsera, para la cabeza una diadema, pues por 9 o 15 euros. Maquillaje, desde la marca Party Fiesta 350 al agua, es que nos centramos mucho ahora en maquillaje al agua, que es mucho mejor, es hipoalergénico para los niños y todo eso, 3,50 hasta, si quieres la profesional, a 6 euros, que tampoco es que haya mucha diferencia y te da para bastantes personas. As festas de Halloween ou do Samaín son xa unha tradición e iso notase nas ventas de tendas como esta.
Como cada año, la verdad es que se está cada vez vendiendo un poco más, tanto si sea por Halloween o por Samaín, que aceptamos todas las fiestas, todo el mundo se anima bastante. Hay mismo los cumpleaños, y cuando hay algún cumpleaños de un niño, pues lo decoran ya tipo Halloween. Hay más familias que decoran las casas, se está empezando a llevar más lo del truco-trato. Hay algunas casas o edificios que entre ellos, pues como hay niños, pues que suelen hacerlo el truco-trato, y bastante muy bien. Unha vez elixido trase os complementos, solamente queda elixir un bo plan para a noite do Samaín e desfrutar dunha celebración que gaña cada vez máis adeptos na nosa comarca. Así remata este Pontevedras desde hoxe. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado chega a información do tempo. Graciñas pola súa atención. Adeus.